A aposta do Concello de Lousame pola maxia consolídase xa nesta cuarta edición do Festimaxia, un festival a altura dos que se celebran nas grandes cidades cos espectáculos Nanomaxias de Román García, Alquimia do Mago Teto e Candor de Christian Magic. O domingo seguinte presentarei o meu espectáculo Alquimia. Alquimia é un espectáculo no que decidín fusionar outras artes escénicas coa maxia, como é o teatro, cuidando a iluminación, o sonido. É un espectáculo que está de xira por toda España. Fai pouquiño estuvo en Coimbra, en Zaragoza, formou parte de algún festival, digamos, grande. As actuacións terán lugar os 3 próximos domingos a partir das 6 da tarde na Casa da Cultura. A entrada é de balde e están dirixidas a público familiar. É unha actividade cultural, evidentemente familiar, na que participan dende os máis cativos ata os maiores da casa. Esta é xa a cuarta edición, consideramos que é un esforzo importante para un concello como o noso e hai que decir que o ano pasado chegamos ata os 1000 espectadores. A Concelleira de Cultura quixo agradecer o gran traballo dos técnicos do seu departamento que dende hai 4 anos fan posible que Lousame conte cun festival de tan alto nivel.